¿Qué pasou? Espetoume que cobraban un 4 por mil de comisión, con un mínimo de 3,95 euros para transferencia. Escandalizéime, antes non cobraban. E que che dixo? Que era automático. Como a prestación é inferior ao salario mínimo, preguntélle se me ian cobrar pa todo. E que che respondiu? Que era automático. 14 euros para mantemento, 78 pola tarxeta. E se xinlle cancelar a conta. Faloume da hipoteca, que se non apagaba desafiozabanme, que era automático. Era aquela que fixeches. puxen o recibo de lotería é arriba da mesa. Botouse a chorar. Foi automático.